Boas estresadas. Voltamos noutra ocasión con outra galega con historia. Nesta ocasión, imos a falar de Rita Amparo López Gil. Igual, así non a coñeceredes, pero coñécese máis co nome de Amparo. A protagonista de hoxe naceu en Vilaboa, Culleredo, na provincia da Coruña. Quedará, como sempre, aquí unha piña para que ubiquedes onde é. En concreto, no ano 1885. Adela, a súa nai, era profesora, así que nun determinado momento mudouse con ela á Coruña, lugar onde cursou o bacharelato, sendo unha das primeiras mulleres en cursalo. Ademais, despois de rematar o bacharelato, foise á Escola Normal e sacou magisterio. Non só estudaba para ser mestra, tamén practicaba canto, pintura e piano. Unha vez rematou os seus estudos, comezou a ser profesora como a súa nai na mesma escola. Era unha muller que tiña unha mentalidade moi avanzada. De feito, conviviu ca súa parella, o xornalista César Albájar Diéguez, durante bastante tempo sin estar casada. De feito, os fillos en común, se non me equivoco, eran dous homes e dúas mulleres, tivos fora do matrimonio. Posteriormente, si que casaron. Fora da súa vida persoal e como muller pioneira, tamén formou parte da sección femenina das Irmandades da Fala, que, se non vos recordades, naceu no ano 1918. Si queredes saber un pouco máis da súa historia, tedes por aí o vídeo de Micaela Chao Maciñeiras, onde explicamos un pouco o que era a sección femenina. Ademais, en 1933 fundouse a Agrupación Republicana Femenina, onde ela, en 1936, será a súa presidenta. Os obxectivos desta agrupación eran, entre outras cousas, defender a República e tamén defender os dereitos das mulleres, tanto os que xa tiñan ou os que estaban buscando. Que fixeron para cumplir os seus obxectivos? Pois desde cursos, conferencias, excursións didácticas e incluso crearon unha biblioteca chea de libros de Rosalía de Castro e Sofía Casanova. Un ano antes de convertirse en presidenta da Agrupación Republicana Feminina, no ano 1935, convertirase na primeira muller en militar no Partido Galeguista en A Coruña, aportando recursos económicos para diferentes campañas. Xa volvendo a 1936, o levantamento franquista pillouna en Soria, que era o lugar onde vivía. E desde 1939 foise mudando por toda a xeografía española, pasou por Valencia, por Madrid, ata que finalmente se quedou en Barcelona. Alí formou parte do grupo de mulleres galeguistas, ademais de formar parte do Comité Executivo do Partido Galeguista. No seguinte ano, no ano 1940, a nosa protagonista xa non vivía en España, sino en Francia, en concreto en Lille. E o que facía era traballar nunha empresa de toallas. O que pasou foi que os nazis pois invadiron Francia e con todo este lío, pois a nosa protagonista e o seu marido tivose que ir movendo por Francia. A idea que tiñan tanto César como ela era poder ir vivir a Latinoamérica, cousa que nunca sucedeu porque a nosa protagonista falece repentinamente en 1942 no lugar de Montauban. César tamén acaba falecendo en Francia. E non é ata 2006 cando os restos, tanto dela como do seu marido, son traídos a Galicia. En concreto, están soterrados no cementerio civil de A Coruña. Ademais, a nosa protagonista conta cunha rúa no lugar onde naceu, en Culleredo. E ata aquí a historia de Amparo López Gil, unha pioneira da nosa cultura. Chao!